Desde o Concello queremos informar de que a Xunta de Galicia nos concedeu o Obradoiro de Emprego que presentamos conxuntamente os concellos de Cervo, Alfoz e o Valadouro. En total foron aprobadas 27 personas durante 6 meses, repartidas en dúas especialidades, como son, por unha banda, a atención sociosanitaria a persoas no domicilio e, por outra banda, a instalación e mantemento de xardíns e zonas verdes, conservación e mellora de montes. En Cervo, en concreto, van participar en este obradoiro 13 parados que se van a formar na especialidade correspondente, que van participar tamén na realización de exercicios prácticos. Estas prácticas son moi importantes e teñen unha doble vertiente. Por unha banda, vanlle permitir ao alumnado aprender e coller destrezas que non se adquiren únicamente con teoría, pero que ademais a súa aprendizaxe tamén vai redundar en beneficio dos cervenses, xa que as súas prácticas, as que teñen que realizar, van ser traballos reales. Unhas tareas que nos van ser moi útiles, desde logo, para mellorar o Concello e o benestar dos nosos veciños. Consideramos, polo tanto, que os obradoiros de emprego son iniciativas moi útiles e necesarias dentro das políticas activas de empleo, xa que lle van permitir ao alumnado rematar o curso cunha preparación de calidade e con experiencia laboral. E iso, desde logo, que contribuye dun xeito indudable a mellorar as posibilidades de atopar un traballo nesa especialidade.